Pensaron algunha vez cantos nomes de lugares e parroquias pode haber en Galicia? De xeito oficial hai identificados máis de medio millón de topónimos, un número que aumenta día a día grazas ás achegas da cidadanía na aplicación Galicia Nomeada. Máis topónimos que galegos? Pois é posible que sí. Teñense feito moitas veces cálculos de cantos topónimos hai por quilómetro cadrado, non? E extrapolando eso de Galicia pode haber os 3 millóns de topónimos. Bueno, se conseguirmos recuperar 2 millóns, que é o obxectivo que temos marcado en cuestión de 5 ou 10 anos, non estaría nada mal. Non coñecemos unha rexión no mundo ou en Europa que teña esta densidade de nomes. Para evitar que a microtoponimia galega caia no esquecemento, botaba a andar hai 9 meses a plataforma Galicia Nomeada. Neste tempo, a aplicación rescatou algo máis de 20.000 nomes froito das achegas feitas pola propia cidadanía. Falan dos animais salvaxes que poboaron os nosos montes. Falan do tipo de vegetación, de ervas, de plantas, de árbores que había. Falan dos modos de vida da xente, das súas crenzas, topónimos referidos á religión. Falan da nosa historia en xeral, non? En Galicia, as leiras, os regatos e mesmo os penedos do mar teñen nome. Agora, de xeito sinxelo e a través do teléfono móvil ou do ordenador, podemos facer a nosa contribución. O obxectivo é recuperar unha parte importantísima da nosa cultura, non? Porque os topónimos acheganos unha información lingüística, histórica e cultural que non está escrita en ningún libro. Un proxecto que relaciona as xeracións, porque quen coñece a toponimia son as xeracións máis vellas, pero quen manexa a tecnoloxía son as xeracións máis novas. A Real Academia e a Administración Galega mostranse satisfeitas da acollida deste proxecto no que colaboran xa máis de 1.600 voluntarios. En Galicia as vacas teñen, ou polo menos tiñan, o seu nome. Gallarda, Rubia ou Galana son algúns dos nomes que levan, e o mesmo pasa cos terreos. Non queda Chousa, Leiro, Veiga, Lamelo ou Illote que non teña o seu nome propio. E Álvaro coñece moi ben os desta zona de Burela. A punta que vemos aí que rompe, chamanlle a punta da ronca. E aquí, cando se mete un pouco ese entrante para aquí, xa aí chaman a pasada da ronca. Sin embargo, este mismo entrante, pola parte de aquí onde estamos, xa aí chaman a ronca de Ancares. Álvaro é físico de profesión e unha das súas paixóns é a toponimia. De feito, é un colaborador asiduo de Galicia Nomeada, a aplicación na que inseriu máis de 300 microtoponimias. Deixamos a punta do Carboeiro e imos ata o concello de Foz. Debaixo daquela casa chamase a Cubela, e eu entrando na aplicación de Galicia Nomeada, picaría nese punto e xa quedaría rexistrado. O relevo irregular, a fauna e flora variada e os minifundios encheron a nosa lingua de fermosos topónimos que serven de gran axuda para a xeolocalización e a arqueoloxía. Aquí chamase o Ferrado, ali o Gonzalvo, ali o Terreo Grande, por ali a Albariza, Casas Novas, ali xa aí chaman os Cantos, aquí máis atrás nas miñas costas chamanlle o Sucómaro, os Barrosos, as Leiras Longas, o Prado da Cabeceira da Veiga, e así poderíamos seguir ata a eternidade. Contanos Álvaro que a nosa riqueza toponímica fai de Galicia un espazo único dentro de Europa. De aí a importancia de colaborar na escolma que se fai dende a aplicación Galicia Nomeada.